Estamos nunha semana que vai estar marcada entre outras cuestións, pero moi fundamentalmente pola reunión de mañán do Consello de Política Fiscal e Financeira. Mañán reúnese o Consello de Política Fiscal e Financeira e supónse que é ali onde o Goberno español, despois da reunión mantida en sede do Partido Popular coas conselleiras e conselleiros de Economía e Facenda das diferentes comunidades autónomas presidida polo señor Montoro, unha reunión partidaria na que, como xa temos dito moitas veces, o Partido Popular ten serios problemas para diferenciar entre as institucións e o partido, veremos que recortes, que restriccións saen desta reunión. Veremos que recortes e que restriccións saen desta reunión e veremos se o anuncio feito polo señor Montoro o pasado venres, hai que dicir, nun mitin electoral, nun mitin en plena campaña das eleccións andaluzas, de que se ía aprazar a 10 anos ou a devolución dos anticipos a conta das liquidacións correspondentes aos exercicios 2008 e 2009, veremos se o señor Núñez Feijóo, se a conselleira de Facenda do Goberno galego é capaz de traer mañán do Consello de Política Fiscal e Financeira ese acordo por escrito, porque, polo de agora xa digo, o único que temos son unhas declaracións feitas polo señor Montoro non na súa condición de ministro de Facenda, senón na súa condición de dirixente do Partido Popular, e xa digo nun acto partidario enmarcado nas eleccións andaluzas. Nesta reunión do Consello de Política Fiscal e Financeira de mañán era bon tamén que aparte deste aprazamento de 10 anos nestas devolucións se analicen algunhas cuestións, porque nos non podemos perder de vista que estes aprazamentos non deixan de ser parches dentro dun problema máis fondo, que é un sistema de financiamento, dicía o Feijóo a semana pasada, discriminatorio para Galiza. Dicía él, temos un sistema de financiamento positivo para Madrid, positivo para Cataluña, pero discriminatorio para o noroeste. Supoño que no noroeste pois inclúe o señor Feijóo a Galiza. É certo que despois foi obrigado a rectificar estas declaracións, pero disto debería falarse no Consello de Política Fiscal e Financeira, e supoño tamén que mañán do Consello de Política Fiscal e Financeira a conselleira de Facenda ou o señor Feijóo traerán os cheques desa débeda que o Estado ten con nós, porque non somos nós únicamente os que lle temos que devolver o Estado os anticipos dos anos 2008 e 2009, senón que o Estado adebédanos 805 millóns correspondentes ao ano 2011 e a Xunta se ha falado outros 673 correspondentes a este exercicio. Bueno, pois, que millor cousa que, en vez de andar negociando o aprazamento destas devolucións, compensar unha cousa coa outra. Canto lle teño que devolver? 1.500 millóns? Pois vostede débeme 805 millóns por un lado, 763 polo outro. Compensemos débedas. E así xa non teríamos que andar falando nin de devolucións, nin de 5, nin de 10 anos. E por outro lado, esperemos tamén que mañán desta reunión do Consello de Política Fiscal e Financeira se nos aclare por parte do Goberno galego, por parte do señor Feijóo, cales son as vantaxes de que en Galiza somos pioneiros en algo. Somos pioneiros en recortes. Fomos os primeiros en experimentar recortes en políticas sociais, en servizos públicos básicos, como a sanidade, como a educación, e, a parte do malestar, a parte da desigualdade que estes recortes producen, a verdade é que non alcanzamos a ver que bon pode traer isto para Galiza. E refírome ao seguinte: se resulta que somos os primeiros en experimentar en soportar os recortes do Partido Popular, se o Partido Popular e o señor Feijóo están presumindo día tras día de que o noso déficit, de que a nosa débeda non é comparável a de outras comunidades autónomas, o que vemos é que os recortes e as restriccións que van vir do Goberno español vanse aplicar a todas as comunidades autónomas por igual. A todas. Por tanto, supoño que aquí sería o único que podería vender Feijóo, supoño que aquí algo terá tamén que decir e algo nos terá tamén que explicar se o que nos van traer
é un traxe non feito a medida, senón un traxe común para todos e para todas. Por tanto, pensamos que xa son horas de que o señor Feijóo se poña a traballar, de que defenda no Consello de Política Fiscal e Financeira non os intereses do Partido Popular, senón os intereses de Galiza, de que traia por escrito promesas que a todo agora son únicamente iso, promesas feitas nun mitin partidario, en mitins do Partido Popular, e de que traia tamén cuestións que van máis alá desa mera dese mero parche que é o aprazamento das devolucións, como é un novo sistema de financiamento e, desde logo, o pagamento daquilo que o Estado nos adeveda e que a Xunta reclama nos tribunais. Espero que volvan mañán co cheque dos 805 millóns por un lado e co cheque dos 673 polo outro.